plenaria extraordinaria urxente. Está aquí. Sí. Bueno, como onte en comisión de seguimento e control xa se informou de todas as circunstancias, por exemplos, explicar brevemente a ausencia de sesión ou simplemente lendo porque a documentación a teñen aí, verdad? A motivación de ausencia produce un canto antes e temos que desistir do procedimento de contratación, aprobar os clientes e aprobar os novos clientes de aprobar o desistimento e aprobar os novos clientes de contratación. Si quere leo a razón do desistimento, o pleno de Lousame na sesión que tivo lugar o día 11 de 2018 aprobou o expediente de contratación número 10 de 2018, contrato de servicios, modalidades a dependencia. O luz día 15 de 2018, o secretario interventor advertiu un erro no prego de expediente de contratación que impedía a súa publicación e exixía a súa corrección. O martes, día 16 do 10, o secretario interventor emite informe no que sinala a necesidade de desistir do expediente de contratación 10 2018 e iniciar un novo corrixindo o erro detectado no prego. A ausencia está motivada por a necesidade de licitar no prazo máis breve posible o servicio de dependencia, o que exixe que con carácter previo ao pleno corporativo desista o procedimento anterior. É ausente e prioritario acelerar a contratación dos servicios á dependencia que foi invitado por primeira vez no exercicio 2017. O expediente de contratación é prácticamente semellante ao anterior, corrixíndose os erros detectados pola secretaria interventora no anterior expediente de contratación. Unha pronta aprobación do expediente de contratación marcará o comezo do procedimento de adxudicación e posibilitará a formalización do novo contrato no prazo máis breve que sexa posible. Entonces, ratificamos a ausencia, votamos, votos a favor. Vamos a aprobación, se procede do desistimento do punto número 2. Aprobación se procede do desistimento do expediente de contratación de 2018. Os acordos a tomar son desistir do expediente de contratación número 10 2018 do contrato de servicios denominado SAP de realidade de dependencia por non respetar a cláusula 13 do prego, o artigo 145.4 e anexo 4 da Lei de Contratos do Sector Público. Segundo, remitir certificado deste acordo ao Departamento de Contratación e Contable para os efectos oportunos. Votos a favor. O terceiro punto e aprobación se procede do expediente de contratación coas correccións oportunos e os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar a insuficiencia de medios materiais. Aprobación. Sí, claro. Aprobar a insuficiencia de medios materiais e persoas do Concello de Lousame para executar os servicios á dependencia e, por lo tanto, a necesidade administrativa de celebrar este expediente de contratación. Segundo, aprobar a non división en lotes do contrato á vista dos informes técnicos sobrantes no expediente de contratación. Terceiro, publicar no perfil do contratante o acordo de incoación do expediente, así como a justificación requerida por o artigo 28 da Lei de Contratos. Cuarto, aprobar o expediente de contratación número 11/2018 do contrato de servicios denominado SAF modalidade de dependencia por procedimento aberto, tramitación ordinaria, atendendo a unha pluralidade de criterios de adxudicación cun orzamento total de execución por contrata de 644.413,29 euros, IBE incluído. Quinto, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares cos seus anexos e o prego de prescripcións técnicas. Sexto, aprobar o gasto correspondente para o exercicio 2018 con cargo a aplicación orzamentaria 231.20.799, proxecto 6/2018 do estado de gastos do orzamento vixente, remitindo o certificado deste acordo á área de contabilidade para a contabilización da fase de autorización do gasto. Sétimo, dispoñer a apertura do procedimento aberto a adxudicación, tramitación ordinaria e publicar anuncio de licitación no perfil do contratante do Concello, aloxado na plataforma de contratos do sector público.
Oitavo, publicar o prego de cláusulas administrativas particulares, o prego de prescripcións técnicas, a composición da mesa de contratación e este acordo de aprobación do expediente de contratación no perfil do contratante. Votos a favor? Agora, perdón. Sí, quería facer un comentario nada máis. Vamos a ver, nós vamos a aprobar porque en parte, a reticencia que nos tiñamos polo que nos sostuvemos aparece corrixida, non na medida que nos gustaríamos que pesara un poquinho máis ainda o tema da calidade, pero bueno, era comentar eso, nada máis. Ben, falamos antes deste tema, non é cuestión de que nos guste máis ou menos, porque é cuestión de este tema, todas xa foi trasladado máis ocasións, e xa nos gustaría que se pudese valorar isto en todos os tipos de contratos. En algúns a anterior lei non o permitía ningún, e, bueno, pois a esta o permiten certos contratos solamente, que foi o erro que unha vez estamos ca aplicación desta lei, que ten moitísimos artigos, é amplísima, e que a secretaria pois detectou despois, o luns, a tempo antes de publicarse, pois ese erro, no que se permite pois o que todos estamos de acordo, pelo menos os que estamos aquí, de que se valore tamén a calidad dos contratos. Ojalá se poderán facer de todo, xa os expresamos moitísimas veces. Votos a favor? Levantamos